deixar atrás o pasado do Museo de Pontevedra e darlle un novo impulso. Esa foi a conclusión principal da primeira reunión do Consello Asesor, un encontro que serviu para poñer numerosas ideas sobre a mesa e seguir avanzando cun obxectivo común. Hai unha sensación xeralizada de que o museo que darlle un cambio moi profundo, non que xa está en marcha a nova dirección. Pasado, pasado está, historia ca súas luces e sombras, pero, bueno, herdamos un museo en, que ten, bueno, a máis importante de Galicia, o máis importante do Estado, eso hai, esa é a base, pero que había que darlle un novo impulso, en eso hai total acordo, non? O Museo de Pontevedra busca abrirse aínda máis á sociedade e con este obxectivo claro, unha das principais ideas acordadas esta mañá polo Consello Asesor foi a de aproveitar sinerxias co Camiño Portugués. Todos estades ao tanto da significación, da relevancia que o Camiño Portugués está tendo nos últimos anos, que en algúns casos xa casi vai a superar ao Camiño Francés, en esa idea do pulo que está tomando o Camiño Portugués, no pulo de, na idea de que Pontevedra é un punto nuclear, un área de paso importantísimo, sumar ao museo a esa idea de reforzar, esa vincular a cidade con ese punto de camiño importante, ese punto nodal no que é o Camiño Portugués. O Consello Asesor acordou tamén crear unha nova imaxe corporativa, a cal sustitúa o debuxo que se estaba utilizando a toda agora. Vais a abrir un concurso, non, entre os diseñadores, que en Pontevedra temos moitos, non, asociado a moitos estudios e moitas tal. Bueno, o propio Consello seleccionará, irá seleccionando en fases, pois, hasta checar a, bueno, o resultado final, pero, bueno, que vayan fases, estuvemoslo falando, non quere dicir que se eternice, vamos a intentar ir o máis rápido posible, ¿no? Se poden ser semanas, que non sea meses, supoño que se non se complica nada administrativamente, pois se quedan 3-4 meses, deberíamos ter a nova, ¿no?, esa nova imaxe. Estas foron as dúas ideas principais desta reunión, un encontro que durou 4 horas e no que tamén se falou da rehabilitación dos edificios centrais, da creación do novo Centro de Arqueoloxía de Valdecorvos e da programación de 2020.